chega o momento de emoción, chega o momento de pelexar polo bote. E hoxe con Tino, que xa sabe o que estar aí arriba no plató do Atrápame pelexando por un bote ben xeitoso. Se vos tamén queredes vivir esta experiencia, xa sabedes, 618-3880-87 e quen sabe se levaredes o bote no seu día. Hoxe hai en xogo 26.700 euros. Aí están. Sería unha moi boa forma de pechar o programa de hoxe, ou que, Tino? Moi boa, buen hombre. Pois xa sabes que para iso hai que acertar 5 preguntas, unha por cada categoría, e xa sabes que por cada acerto sumarás 100 euros. Iso sí, se fai o pleno, levará o total do bote. E ollo, como está o bote? Pero para iso hai que acertar as 5 categorías que hoxe son as que vas ver: Galicia, produción, actores, música e escritores. 60 segundos por diante e 26.700 euros en xogo. Tino, preparado? Imos alá. Pois veña, moita sorte. Grazas. E tempo. Galicia, por que rocha magmática plutónica é coñecida o Porriño? O granito rosa. É correcto. Produción, que fabricante de automóviles tivo ata finais de 2015 o lema Das Auto? Volkswagen. É correcto. Actores, quen interpreta o magnate dos medios de comunicación Logan Roy na serie Succession? Paso. Paramos o tempo. Bravísimo arranque de rolda para Tino. 2 de 3. Pasamos nesta última categoría na que buscamos a un actor. Buscamos a ese actor que interpreta a Logan Roy na serie Succession. Temos ainda 2 categorías por diante por descubrir. Veremos o que hai en música e escritores. Vaya cousa moi ben, meu, Sí. Sigamos así. Concentración e tempo. Música. Que dúo galego lle dedicou unha canción a Diego Tristán e outra a Abel Caballero? Paso. Escritores. Que célebre escritora galega é autora dos libros La cocina española antigua e La cocina española moderna? Paso. Paramos o tempo. Parámoslo a falta de 17 segundos e só 3 respostas separan a Tino do bote. Repito esta última. Buscamos unha célebre escritora galega, autora de La cocina española antigua e La cocina española moderna. Célebre escritora galega. En música hai que darlle voltas para saber que grupo galego, que dúo lle dedicaron esas cancións tanto a Diego Tristán como a Abel Caballero. E volvereiche a preguntar por actores. Serie Succession, non sei se viches ou non, pero buscamos o actor que interpreta a Logan Roy. Se non podes ir pasando hasta caer na categoría que vexas ti que estás máis preto. A ver. Continuamos, Tino? Vamos alá. Pois veña, moita sorte. E tempo. Actores. Robert De Niro. Non é correcto. Música. Paso. Escritores. Que célebre escritora galega? Picadillo. Non é correcto. Actores. Quen interpreta o magnate Logan Roy? Non é correcto. Música. Paso. Aí, ata aquí, o minuto de Tino. Parabéns, ben pelexado. Empezamos moi ben, ao final desinflámonos un chisquiño. Faltounos en actores Brian Cox, que é o personaxe que é ese Logan Roy na serie Succession. Música era Boyanka Kostova, do aí de trap galego, todos somos pioneiros. Escritora célebre que seguro que che sona é Emilia Pardo Bazán, era a que buscábamos, pero bueno, non nos veo a cabeza. No. 2 acertos sí que os conseguimos, o que é o mesmo, 200 euros que van pro peto de Tino de Santiago. Parabéns, a gozalos, ben merecidos, e moito ollo que o bote segue a medrar. Mañá xogaremos por 26.900 euros, non o perdades. Ata festa.